Estamos todos. ¿Quién falta? ¿Hasta dónde? Somos... Hace falta que ves. Podemos esperar un minuto. Bos días. Vamos dar comezo a esta reunión desta Comisión do Solo. Señora Secretaria. Grazas, señor presidente. Bos días, señoras e señores. Antón Sánchez García, José Antonio Sánchez Bugallo, Román Rodríguez González, Ana Belén Pontón Mondelo, Juan Manuel Fajardo Recouso, María Teresa Paz Franco está, Patricia Vilán Lorenzo, presidente tamén. Hai quórum, señor presidente. Gracias, señora secretaria. Continuamos co orden do día. O orden do día é un punto único que é comparecencia de don Agustín Hernández Fernández de Rojas, conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras. Señor conselleiro, por un tempo o que usted estime necesario, pero bueno, acordamos na comisión uns tempos entre 20 e 30 minutos unha primeira intervención, despois vai haber unha intervención de os portavoces dos 4 grupos parlamentarios aquí presentes por un tempo de 10 minutos e logo vai ter vostede un tempo para rematar en torno a 15 minutos para cerrar o que é a comisión. Ten a palabra o señor conselleiro. Muy bien, moitas grazas. Bos días, señor presidente, señores diputados e diputadas. Galicia precisa, sin dúbida, continuar coa mellora da protección e ordenación do seu territorio e a súa paisaxe, que constitúen un dos seus principais activos, un dos sinais que mellor nos identifican e que conforman o carácter diferencial do pobo galego. Desde o Goberno galego iniciamos un camiño claro e decidido nesa dirección coa aprobación na legislatura pasada, como saben, das directrices de ordenación do territorio e do Plan de Ordenación do Litoral. Dous novos instrumentos que conforman xa o marco de referencia para o desenvolvemento actual e futuro do territorio de Galicia. Un marco que sigue a ampliarse a través dos catálogos e das directrices da paisaxe, concibidas como ferramentas complementarias dos instrumentos de ordenación do territorio. Pero non abonda con deseñar os trazos xerais que orienten a ordenación do espazo da comunidade. É preciso avanzar tamén nunha maior concreción dese marco para a protección e o crecemento sostible na procura de que cada concello se dote dos instrumentos necesarios para garantir un territorio armónico, coherente coa súa evolución histórica e que planifique con criterio e garantía o seu futuro. Con ese fin, desde a Xunta de Galicia tratamos de articular en colaboración cos concellos, cos grupos políticos, cos axentes implicados e co conxunto da cidadanía unha nova lei que faga do urbanismo municipal unha peza básica na construción dun territorio que siga a ser motivo de orgullo e tamén sinal de identidade dos galegos e das galegas de hoxe e de mañá. Iniciamos ese camiño na pasada legislatura. A necesidade de acometer un novo marco legal para o urbanismo expresouse con claridade e de forma unánime no Parlamento, neste mesmo Parlamento, en setembro de 2009, a través da aprobación dunha proposición non de lei na que se instaba ao Goberno a impulsar un pacto polo territorio co conxunto das forzas políticas e das institucións no que se inclúan as modificacións precisas na Lei do Solo. O acordo sinalaba como fins reducir os tempos de tramitación administrativa dos plans urbanísticos, evitar a inseguridade xurídica causada polas continuas modificacións da propia lei e, en definitiva, promover unha nova legislación do solo na que se recollan, de acordo cos concellos, aquelas modificacións precisas para axilizar a tramitación dos plans xerais de ordenación municipal. Meses despois, en febreiro de 2010, novamente por unanimidade, os grupos parlamentarios acordaban crear no marco dun amplo pacto polo territorio unha comisión de estudo a que se incorporen as forzas políticas e o conxunto das institucións e axentes sociais que desemboquen na redacción dunha nova lei do solo. Seguindo, pois, o ditado desta mesma Cámara que en repetidas ocasións ao longo da pasada legislatura tiña adoptado un criterio común para impulsar e fixar un novo texto normativo, no mes de maio de 2012 achegáronse a este Parlamento as bases
para unha nova lei do solo de Galicia, un documento de séntese no que se recollían as reflexións e propostas de partida para afrontar un novo marco legal para o urbanismo galego. O camiño iniciado, a pesar de ter constituído unha comisión específica que chegou a aprobar o seu plan de traballo, quedou truncado polo remate da anterior legislatura. Non obstante, este é, sin dúbida, un compromiso electoral adquirido nas pasadas eleccións autonómicas non só polo Partido Popular, sino tamén polas demais forzas que hoxe integran este Parlamento, porque en todos os programas electorais se recollía a creación, reforma ou reestruturación da lei actual. Conforme a iso, o Goberno propúxose avanzar con decisión dende o primeiro momento no seu impulso. Todos estamos de acordo, pois, en maior ou menor medida, na necesidade de redactar un novo marco legal e que a mellor forma de facelo debe ser o común acordo. De nós depende acadar o punto de consenso sobre o seu contido. Con este fin, desde pouco despois da toma de posesión do actual Goberno, traballamos nun novo documento, un verdadeiro texto articulado que concretase as premisas apuntadas no documento de bases elaborado na anterior legislatura. O novo texto, a modo de anteproxecto, expresa a vontade do Executivo para mellorar os procesos urbanísticos tratando de seguir as suxestións e recomendacións recibidas. Foi elaborado polos servizos técnicos e xurídicos da Secretaría Xeral de Ordenación de Territorio e Urbanismo, tendo en conta os acordos parlamentarios, as conversas mantidas cos representantes municipais e tamén cos distintos axentes implicados na materia. No seu contido, tratáronse de incorporar todas as achegas técnicas e, sobre todo, a experiencia adquirida na aplicación e desenvolvemento da actual normativa co fin de acadar un instrumento que reunira a un tempo claridade, simplicidade, eficacia e seguridade no terreo urbanístico. Partimos, xusto de recoñecelo, da experiencia e do traballo de magníficos profesionais como Encarnación Rivas e Eduardo Sobrino, subdirector xeral, que combinan unha sólida formación na materia, unha ampla trayectoria vinculada ao ámbito municipal. A eles e ao resto de funcionarios da Secretaría Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo lles debemos o documento inicial para a nova lei. Da orientación e do contido deste novo texto articulado foi informado o Consello da Xunta no pasado mes de outubro e logo de rematar a súa redacción definitiva foi enviado a esta Cámara no pasado mes de decembro para que servira de base para os traballos a desenvolver no seo desta comisión. Non me estenderei máis nos pormenores dun texto que, sin dúbida, as súas señorías coñecen a estas alturas en profundidade, pero sí quixera nesta miña intervención remarcar dúas motivacións que consideramos desde o Goberno supoñen a armazón ou as claves sobre as que se sustenta a proposta. En primeiro termo, o texto achegado trata de darlle resposta á realidade actual, unha necesidade que, como teño indicado, está presente no sentir e na vontade unánime expresada neste Parlamento e reiterada nos programas electorais das forzas con representación na Cámara. Despois de máis de 10 anos e de 10 modificacións da vixente Lei 9/2002, faise preciso abordar unha reforma legislativa global que afronte os retos e demandas que ten ante sí a planificación urbanística municipal. En segundo lugar, procúrase un marco legal máis sinxelo que permita axilizar os planeamentos, máis planeamento e máis sinxelo. Neste propósito, iniciouse un avance coa modificación da Lei do ano 2010, reducindo de 3 a 2 meses os prazos da intervención autonómica no procedimento de aprobación inicial. Agora, co novo texto legal redactado polos propios técnicos de urbanismo da Administración galega, preténdese acadar unha lei que sexa máis clara, mellor estruturada e máis sinxela, que se inspire na realidade e nos problemas municipais para facilitar a elaboración e tramitación dos planeamentos en todos e cada un dos concellos de Galicia. A nova proposta normativa recolle o mellor, na nosa opinión, da lei actual, unha lei que xusto é recoñecelo permitiu unha clara mellora nos planeamentos e pretende reformular aqueles aspectos nos que a experiencia, a propia evolución normativa e a aplicación práctica foron poñendo en cuestión. Coa finalidade de lograr a estabilidade cun texto de mínimos que garanta a máxima eficacia e responda ao conxunto
dos requerimentos exixibles, o novo texto reduce os 237 artigos da lei actual a 175, libérase de hiperregulacións e de contidos impropios coa finalidade de converterse nun instrumento útil que axude a axilizar e a aprobar os documentos reitores da actividade urbanística. Partindo destes presupostos básicos, os obxectivos xerais que se perseguen coa proposta inicial do Goberno pode resumir en 10. En primeiro lugar, consenso. Non se trata de facer unha nova modificación da actual lei do solo, sino de articular un texto legislativo en común co máximo acordo posible, por riba de posicionamentos partidarios, que sexa percibido como un punto de encontro para camiñar con vocación de futuro na ordenación sustentable do noso territorio. Unha lei de mínimos, o marco básico para a ordenación dos 314 concellos galegos coas súas diversas realidades. Estabilidade. Non se busca unha ruptura coa legislación anterior, sino unha evolución natural da regulación do solo conforme aos requerimentos actuais. Seguridade xurídica. Procurarase aumentar a seguridade xurídica evitando a discrecionalidade ao establecer de forma regrada as clasificacións e tamén as categorías de solo protegido e a limitación dos usos permitidos en solo rústico. Corresponsabilidade e o aumento da autonomía municipal. Hai unha aposta na nosa proposta e unha clara defensa pola autonomía local como principio básico do ordenamento xurídico. Os concellos adquiren maiores competencias urbanísticas en solo rústico, fomentando un urbanismo máis responsable no que as administracións locais asumen maiores competencias e a Xunta mantén a súa colaboración como instancia supervisora. Simplificación administrativa. Na elaboración dos plans existen moitas reproducións innecesarias que xa están recollidas en normas de obrigado cumprimento e nas normas técnicas de planeamiento que deben recoller os aspectos básicos. Tamén o principio de transparencia, procurando unha maior claridade cun texto que sexa lesible, de fácil comprensión para a súa consulta e tamén para a súa aplicación. O urbanismo afecta a todos os cidadáns e por iso a lei debe ter a máxima simplicidade. Por iso, propónse tamén un maior control público sobre os documentos de planeamento coa creación de unha plataforma urbanística digital de Galicia que garanta un acceso pleno en tempo real ao contido completo dos plans nas súas distintas fases de elaboración e de planificación. Este principio da máxima transparencia xa se está aplicando desde un primeiro momento coa posta a disposición da cidadanía do propio anteproxecto a través de Internet. Eficacia. Simplifícase e axilízase a tramitación dos planeamentos municipais para a obtención de informes coa unificación de procedementos e tamén coa reducción de requisitos e a eliminación de trámites innecesarios. Todo iso na procura do cumprimento de prazos que eviten a prolongación e a demora nas tramitacións. Aplicación. É un aspecto capital, tendo en conta que a premisa é que ningún concello non teña plan xeral, porque unha nova lei, na nosa opinión, sin plans de ordenación, non serviría para nada. Por iso, a nova norma oriéntase a facilitar a elaboración e a aprobación dos planeamentos municipais e propón un instrumento de planeamento básico para os concellos de menos de 5.000 habitantes. Tamén a lei plantexa a mellora das edificacións e da paisaxe, buscando acabar coas edificacións sin rematar, reducir impactos, a integración no contorno, a potenciación da rehabilitación e a renovación e a obriga de conservación das edificacións. Unha aposta, en definitiva, por poñer en valor o territorio a través de pequenas actuacións. Para acadar eses obxectivos xerais, o texto que o Goberno achega incide nunha serie de aspectos básicos entre os que se poden destacar os referidos ao réxime urbanístico do solo, ao planeamento urbanístico, ás normas de aplicación directa, á xestión urbanística e á edificación e á disciplina urbanística. En canto ao réxime urbanístico do solo, na proposta inicial do Goberno continúa a clasificación do solo establecida na actual Lei 9/2002, porque se considera axeitada ao modelo territorial galego, pero introdúcense algunhas matizacións. No solo urbano mantense no esencial coas categorías de consolidado e non consolidado. No solo de núcleo rural
síguese co recoñecemento dos núcleos rurais tradicionais que afecta aos 33.000 asentamentos de carácter diseminado vertebrador do territorio, pero suprímese a categoría de solo rural complexo que se considera que non achega valor a ese recoñecemento. Serán os concellos os que determinen os parámetros de edificación en solo do núcleo rural en cada un dos seus planeamentos. O solo urbanizable abandona o carácter residual que tiña, todo o que non estaba en alguna outra categoría, e pasa a definir os terreos necesarios e aceitados para o crecemento da poboación e da actividade económica, desaparecendo a figura do chan urbanizable non delimitado. No solo rústico, un aspecto fundamental é que se recoñece o solo rústico como solo productivo, potenciando os usos económicos para o desenvolvemento rural sin menoscabo da completa preservación dos valores naturais e culturais que poida ter. Na categoría de rústico común encádrase, ademais dos terreos agrícolas, gandeiros ou forestais, aqueles que deban preservarse da transformación urbanística conforme aos riscos neles concorrentes. A maior parte dos usos en solo rústico poderán autorizarse con licenza municipal directa, agás nos casos de usos residenciais e instalacións para a transformación de produtos ou no caso de usos turísticos ou dotacións que estarán tutelados todos eles pola Xunta de Galicia. Os usos en solo rústico común e de especial protección terán limitacións básicas en todo o territorio e os de especial protección terán ademais fortes restriccións derivadas das legislacións sectoriais de aplicación. Recóllese un impulso tamén da rehabilitación de construcións tradicionais no solo rústico para calquera uso que sexa compatible co medio rural. Mesmo se permitirán ampliacións se non desvirtúan a tipoloxía e se adaptan ao contorno. E mantense a prohibición de novas edificacións residenciais en solo rústico da Lei 9/2002. Promóvese así a recuperación patrimonial e limítase a dispersión das construcións e con ela o denominado popularmente como feísmo. Como teño apuntado noutras ocasións, o principal problema do urbanismo en Galicia non está soamente na falta de adecuación dos planeamentos municipais á normativa vixente, sino na propia carencia deses instrumentos directores do crecemento e de ordenación municipal en moitos dos nosos concellos. Afortunadamente, boa parte da poboación de Galicia habita en vilas e cidades que contan con planeamento municipal, posto que 255 concellos, 81% da actualidade dos concellos de Galicia, teñen plan xeral, e 72 deles, onde habita alrededor dun 40% da poboación de Galicia, teñen rematado a súa plena adaptación á vixente lei de 2002. Pero non podemos esquecer que, a pesar dos avances producidos ao longo dos derradeiros anos, aínda quedan 59 concellos en Galicia que non teñen planeamento, o que contan únicamente con delimitación de solo urbano ou que teñen o seu planeamento suspendido ou anulado. Por iso, para lograr a plena consecución de plans de ordenación na actualidade dos concellos, o obxectivo do Goberno que se expresa a través do anteproxecto é a simplificación administrativa tanto nas figuras como na súa tramitación. Sinálese como único instrumento de planeamento o plan xeral, aínda que se recoñecen no anteproxecto outros cando non se conta con este como as normas subsidiarias e complementarias do planeamento provincial. A maior novidade neste ámbito é a previsión dun planeamento básico para concellos de menos de 5.000 habitantes que non conten con plan xeral. Aínda que estes concellos son os que presentan unha menor complexidade urbanística e soportan unha menor presión sobre o territorio, teñen gran relevancia na ordenación do noso territorio. Son 199 concellos e totalizan algo máis de 19.000 km cadrados de superficie, o que equivale a un 65% da superficie total de Galicia. Ademais, pertencen a esta categoría de menos de 5.000 habitantes precisamente a inmensa maioría dos concellos que non dispoñen de ninguna figura de planeamento, 54,259. A ordenación municipal básica que se propón como novidade para estes pequenos concellos podería ser tramitada e aprobada pola Xunta de Galicia por petición da propia Corporación Municipal para ordenar un crecemento residencial e económico elemental. Este planeamento básico delimitaría de forma simple o solo urbano e de núcleo rural o de especial protección e o rústico común con ordenanzas tipo definidas nas propias normas técnicas de planeamento ou nas normas provinciais. Sería deste xeito un documento suficientemente efectivo para responder aos requerimentos dun urbanismo responsable
capaz de satisfacer as previsións de crecemento residencial e tamén os posibles desenvolvementos terciarios. Na mesma liña e con carácter xeral para todos os plans, simplificaránse as figuras de planeamento de desenvolvemento, distinguindo únicamente plans parciais, plans especiais e estudos de detalle. Anúlanse, polo tanto, os plans de sectorización e os plans especiais de núcleos rurais. O contido documental dos plans xerais alixeraríase notablemente ao suprimirse, entre outros aspectos, a obriga de reproducir normas sectoriais vixentes e ao dispoñer de normas técnicas de planeamento comúns que definirían de forma homoxénea os parámetros de edificación e ordenanzas tipo para cada clase e categoría de solo. Na tramitación do planeamento reduciríanse a súa duración sin reducir nin a transparencia, por suposto, nin a participación pública. Haberá unha maior regulación, unificación e simplificación dos procedementos para a obtención e emisión de informes, cunha reducción de 18 a 3 meses no prazo, con máis coordinación entre as distintas legislacións sectoriais e departamentos e unha maior determinación tamén no establecemento de prazos para cumprir os deberes de planeamento. Para un maior nivel de transparencia e eficiencia, proponse crear a Plataforma Urbanística Digital de Galicia, que posibilitará un acceso pleno e en tempo real para que os particulares poidan consultar e formular alegacións ao planeamento e propiciará tamén unha maior axilidade para que as distintas entidades poidan emitir os informes sectoriais. Mantense na nosa proposta de texto legal a regulación de normas de aplicación directa para preservar o ambiente, o patrimonio natural e cultural como principios que deben rexer a ordenación en ausencia de planeamento. Como novidade, dáselle un tratamento especial ao uso terciario, comercial e oficinas para favorecer a actividade económica. Así, este uso asimílase ao industrial, antes asimilábase a residencial, ampliando a edificabilidade e as plazas de aparcamento e deixando a definición de espazos libres, equipamento e servicios xerais en función das determinacións do propio Concello en relación coa propia actuación. A porcentaxe de reserva de vivenda protexida dos plans xerais concrétase e simplifícase poñéndoa en relación co rexistro de demandantes de vivenda pública. Regúlase tamén o patrimonio público de solo como patrimonio diferenciado no que os ingresos obtidos a través dese patrimonio deberán destinarse a fins determinados e concretos como serían a vivenda de protección pública, as actuacións de interese social, os terreos para sistemas xerais e locais, os gastos de realoxo e retorno, as indemnizacións e sustiprecios, o solo para actividades empresariais, a mellora do medio ambiente ou conservación, xestión e ampliación do patrimonio público do solo. O obxectivo en relación coa edificación e a disciplina urbanística da nosa proposta de texto é a simplificación urbanística, a eliminación de trámites innecesarios na presentación de documentos prescindibles e evitar os excesivos custes que teñen que sufrir os cidadáns. Introdúcese o título habilitante de natureza urbanística que engloba as licenzas urbanísticas e as comunicacións previas e potenciase o control da disciplina urbanística, aínda que con medidas favorecedoras da concienciación social. A este respecto, proponse, por exemplo, unha reducción do 90% da multa para quen repoña a realidade física alterada antes da resolución do procedemento sancionador e tamén unha reducción do pagamento voluntario de multas e sancións que se amplía ao 50% ata agora un 30% si son aboadas no prazo de 15 días. Estes son os aspectos que, desde o Goberno, consideramos máis salientables en relación coa proposta que se ten achegado a este Parlamento. Unha proposta profundamente meditada que consideramos capaz de catalizar un cambio positivo, un cambio compartido e tamén perdurable e que, con inequívoca vontade de acción e de consenso, sometemos a análise desta comisión. Facémolo na confianza de que, co mesmo espírito e coa mesma dilixencia que se desenvolveu o texto articulado, se analizará e valorará o seu contido para conseguir a súa mellora. Para rematar, quero facer unha mención expresa ao carácter aberto desta proposta. Un punto, na nosa opinión, de partida, concibido e redactado con plena dedicación e baixo as premisas do rigor, da experiencia e, por suposto, do consenso. Un texto básico no que, entre todos, a través dun proceso participativo, podemos, en a miña opinión,
debemos fundamentar un marco normativo que achegue maior claridade, eficacia e transparencia para o desenvolvemento urbanístico de Galicia. Estou seguro de que, a través do diálogo, cunha actitude responsable por parte de todos, iso será posible. Moitas gracias. Moitas gracias, señor conselleiro. Por un tempo de 10 minutos ten o turno de palabra dona Ana Pontón por parte do Grupo Parlamentar do BNG. Ben, moitas grazas, señor presidente. Moi bo día, señor conselleiro. Eu quixera empezar por facer algunha valoración de carácter global. E a primeira dela é que o Bloque Nacionalista Galego non considera que nin a súa exposición, nin o texto normativo que se nos ten achegado dese borrador de anteproxecto de nova lei do solo constitúa un punto de partida válido para poder levar a cabo unha reforma en profundidade do marco que regula o urbanismo no noso país. E, ademais, queremos hoxe tamén decirlle que isto parécenos por cuestións de fondo e tamén por cuestións de forma que son importantes. Fai vostede unha apelación a un consenso que xa decimos que non creemos que vostedes acrediten nel nin estén traballando para poder conseguilo. E sabe vostede que as formas son moi importantes cando alguén quere chegar a un acordo. Mais que nos topamos neste ámbito? Primeiro, un borrador de anteproxecto remitido a este Parlamento que ao mesmo tempo se pon a exposición pública na páxina da Xunta de Galiza é unha tutelaxe para nós absolutamente inaceptável por parte do Executivo do Poder Legislativo. Antes de que esta comisión adoptara ningún acordo nin empezara a traballar, vostede remítenos un texto cunha carta na que xa nos di que esa é a base sobre a que nós temos que traballar nesta comisión. Para o Bloque Nacionalista Galego, o Parlamento ten que traballar autónomamente, o Parlamento, en todo caso, tería que ser o ámbito e o foro onde poder fraguar esa lei e, sobre todo, facelo despois de escoitar o que a sociedade ten que dicirnos a ese respecto, porque é o sentido que nos lle damos a fase de comparecencias que hai nesta comisión. Por lo tanto, entendemos que para vostede é un dito propagandístico falar de consensos, pero que realmente, tal e como está traballando a súa consellería, a Xunta ten moi claro por onde vai tirar, ten un borrador elaborado e o resto, vamos a decir, forma parte dese ministerio da propaganda que vostede dirixe nese ámbito con tanta eficacia, non, desde logo, no tema do urbanismo. Tampouco hoxe vostede nos fixo aquí ningún tipo de xustificación nin de análise de cal é a situación urbanística que neste momento ten o país e cal é o sustento que hai detrás dos cambios que se pretenden introducir a través desa nova lei do solo. O máximo que chegou a decirnos é que era unha evolución natural. Pois ben, non é ningún tipo de evolución natural, o que é unha evolución ideolóxica e estamos ante unha lei ou ante un proxecto que presenta o seu departamento que, lonxe de ser unha evolución natural, é unha involución máis no ámbito político e un paso máis en toda esa política neoliberal que tamén aplica o seu departamento e tamén, temos que decir, unha política descontextualizada que non ten para nada en conta nin a realidade galega nin os problemas que creou a inadaptación da lei das diferentes modificacións da lei do solo no noso país e que, por lo tanto, non vai a supoñer ningunha mellora desde o noso punto de vista. Nos, desde logo, entendemos que as propostas que vostedes, que o Partido Popular trae a esta Cámara a través da Xunta de Galiza, o único que fan e o único que van a constituir é un impulso ao deterioro do urbanismo no noso país, van a limitar aínda máis o papel do público e realmente, como decimos, o único que fan é introducir cambios regresivos. Nin tan sequer podemos afirmar que haxa unha revisión en profundidade que constitúa realmente unha nova lei do solo. Por lo tanto, frente a ese discurso e frente a esta proposta, unha vez lida e analizada, nós o que temos que decirlle é que o que vemos é que vostede nos propón máis liberalismo e desregulación, que propoñen menor protección medioambiental
ambiental e menor protección do medio rural. Desde logo non van a apoiar vostedes a actividade productiva no medio rural, sino que van a seguir fomentando esa desertificación e esa falta realmente dunha planificación, dun desenvolvemento do medio rural vinculado coa produción de alimentos no noso país, e que realmente vostedes o que fan é continuar con esa política de beneficiar os intereses privados e cada vez devaluar máis o interese público, que é o que vostede está propoñendo a través desta lei. Para nada este texto reforza as competencias municipais, señor conselleiro. Creo que ten que volver a ler e ver os cambios que se introducen nesta materia. Máis ben, o que fan vostedes é desvirtuar as competencias municipais en materia de urbanismo, favorecer que sexan os intereses privados quen definan moitos dos usos e da ordenación do noso territorio e, desde logo, cada vez menor beneficio colectivo e máis beneficio para empresas privadas que teñan intereses especulativos. Permítanme que poñamos algúns exemplos que a nos parece que son indicativos de todo isto que acabamos de decir. Vostedes, por exemplo, reducen de forma sustancial as previsións de solos para zonas verdes e equipamentos públicos, reducen o espacio para viais e a propiedade das canles dos servicios urbanísticos, reducen o solo para construir vivendas sometidas a algún réxime de protección pública e, desde logo, moi chamativo e concorde coa política que ven vostede practicando en materia de vivenda, que a convertiron nunha anécdota, tamén na planificación urbanística, cada vez menor peso da protección dos solos destinados á protección de vivenda pública. Tamén nos preocupa a desregulación que fan vostedes do solo rústico, desde logo rechamante que desaparezan algunhas das categorías que clasifican os usos do solo, e claramente aquí o que vemos é que vostedes continúan defendendo un modelo no que se abandone a protección da superficie destinada para producir alimentos, que é xustamente o contrario do que se debería de facer, e o que van a favorecer é que o solo que está no noso medio rural poida vir calquer empresa a instalarse sin ter en conta cales deben de ser os usos prioritarios. Para nós, nese ámbito, os usos prioritarios deben de estar vinculados coa produción agraria. Desde logo, esa debería de ser unha das prioridades que defendera a Xunta de Galiza, mas sabemos como nesta lei do solo van vostedes por outra protección. Desde logo, tamén é indicativo da política que vostedes defenden, como se reducen os costes das cesións de solos públicos, como se reducen cales son os aproveitamentos que deben de terse vinculados con un uso social, e todo iso supoño que para que os promotores cada vez teñan un maior rendemento nas inversións. E para nós isto é un erro desde todo punto de vista. Primeiro, porque no urbanismo e na ordenación que se faga debe de primar sempre o interese público, e segundo, porque con esta lei vostedes o que fan é continuar con ese modelo de burbulla inmobiliaria que, en certa maneira, queren amparar, protexer e mesmo darlle maiores posibilidades de desenvolvemento a través desta lei. Tamén vemos como vostedes desprotexen desde o punto de vista ambiental lugares e deixanlle menos instrumentos aos concellos para poder protexer ao medio ambiente, mesmo nese ámbito facultándose a Xunta de Galiza para que poda pasando por riba das competencias dos concellos, autorizar calquer tipo de instalación, mesmo en espazos naturais protegidos. Desde logo, esa non é a política que nos entendemos que hai que seguir neste momento, e, por o tanto, para o Bloque Nacionalista Galego, estas propostas que vostedes recollen neste documento, en ningún caso e baixo ningún punto de vista supoñen ningunha mellora, nin van a avanzar cara a un modelo sustentável e vinculado coa realidade galega do urbanismo, sino que máis ben van na dirección contraria.
Quixera tamén recordarlle, señor conselleiro, que hai máis dun ano que o noso grupo parlamentar neste mesmo Parlamento e nun conato tamén de comisión deste estilo lle trasladou aos diferentes grupos parlamentarios e tamén á súa consellería un documento que eran as bases que nos presentábamos para unha nova lei de urbanismo, unhas bases nas que nos non só facemos unha diagnose de cal é a situación do urbanismo no noso país, sino que realmente apostamos porque poda haber unha nova lei, mas con uns principios moi diferentes dos que vostedes asentan no texto que nos remitiron. Nos entendemos que esta nova normativa debería de partir da realidade do noso país, debería de ser unha lei que estuvera sustentada sobre cales son o noso modelo de asentamento territorial, os usos prioritarios que debemos ter e, por lo tanto, que partira da realidade do noso país. Falábamos e temos tamén toda unha serie de propostas en relación con como deben de ser os asentamentos que se promovan, con cal debe de ser a protección do noso patrimonio, e vou rematando, señor presidente, como debe, por lo tanto, de articularse unha ou asentarse un urbanismo ben diferente do que vostedes están practicando. E aproveito, señor, neste tempo extra que entendo que nos permite a presidencia desta comisión, para facerlle unha última petición que ten tamén a ver co urbanismo e coa dignidade da propia institución e da propia consellería que vostede dirixe. Acompaña hoxe a directora xeral de urbanismo, a secretaria xeral de urbanismo. Quixéramos decirlle que nos temos solicitado o seu cese porque nos parece que unha persoa que está neste momento implicada nun proceso imputada precisamente por actuacións desde o punto de vista urbanístico que non son o espello onde nos debemos de mirar, nos queremos solicitarlle hoxe aquí nesta comisión o seu cese sin entrar a xulgar cales son as responsabilidades desde o ámbito penal, que desde ese ámbito serán os xulgados quen as fagan, mas si políticamente a nos parecenos que non é de recibo, que é indecente, señor conselleiro, que vostede manteña no seu cargo a unha persoa imputada e ademais que nos diga que é o reflexo do urbanismo que se debe de practicar. Está claro que vostede, ese urbanismo depredador, o servicio dos constructores e que se pasa por riba da legalidade e o que ampara e defende cando non só mantén no seu cargo a secretaria xeral de urbanismo, sino que mesmo parece que hoxe ven aquí a gabarse de que hai persoas imputadas no seu goberno. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, dona Belén. Ten un turno de palabra por 10 minutos tamén o representante de portavoz de AGE, don Antón Sánchez. Ten a palabra. Sí, moitas grazas. Bos días, señor conselleiro, señora secretaria xeral de urbanismo. Eu vou empezar por donde rematou a compañeira do Bloque Nacionalista Galego. Eu creo que hai dúas partes importantes se queremos ter un urbanismo racional e, sobre todo, que é un urbanismo que beneficie a maioría da población, que siga ese mandato constitucional de que a comunidade ten que participar nas plusvalías xeradas polas propias decisións da comunidade, as decisións do público, que xeneran unhas plusvalías que moitas veces son apropiadas por parte de unhos poucos, que ese é o modelo do Partido Popular. Hai unha parte que é a elaboración das leis, e hai outra parte que é facer cumplir as leis, que de todos nos notamos que deberían de representar a vontade popular. E hoxe temos aquí unha representación dos que elaboran as leis, pero dos que as teñen que facer cumplir. E temos a secretaria xeral de urbanismo, vou precisar, imputada por prevaricación ampliable a cohecho, por unha cuestión que podemos explicar con palabras técnicas, pero que eu vou explicar con sinxelas palabras. Esta señora, cando estaba na Xerencia Municipal de Urbanismo de Sanxenxo, dio unha licencia que foi nula de pleno dereito por sentencias xudiciais, por non cumplir, por darlle unha licencia a un complexo inmobiliario que non tiña acceso ao vial e que, polo tanto, non tiña condición de solar e que, polo tanto, se lle deu licencia directa, polo tanto, non tuvo que urbanizar e, polo tanto, as plusvalías foron para quen fixo ese complexo inmobiliario. Unha vez pasado isto, esta señora empezou a traballar na Secretaría Xeral de Urbanismo e participou na modificación puntual para poder legalizar a obra que diu ilegalmente, fraudulentamente. Esta persona é unha das persoas que ten
moi pouca autoridade moral para facer cumprir aos galegos e as galegas ca legislación. E despois temos o señor Agustín Hernández, que podría poñer máis exemplos, pero que lle vou falar de Barreiros, porque en Barreiros vostede tratou de legalizar de xeito fraudulento as desfeitas urbanísticas que fixo un alcalde do Partido Popular, e unha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galiza acusouno a vostede con esta maniobra de estar incurrindo en desviación de poder. Desviación de poder. Por lo tanto, vostedes veñen aquí a falar de respeto, de urbanismo racional, calquer parecido que a realidade é pura coincidencia, señor conselleiro. Vostedes non lles valen nin as leis que vostedes elaboran, 10 modificacións que levan feito, e non lles valen que a teñen que retorcer e volver a modificar e volver a utilizar os instrumentos da administración para cometer ilegalidades. Eso sí, que pagamos todos, porque as desfeitas de Barreiros pagámolas todos. E as plusvalías van para os constructores. Por lo tanto, quero saber se o señor conselleiro pensa que os problemas deste país de ordenación territorial son só pola elaboración da lei ou tamén pola manifesta incumprimento da lei, pola política de consolidar os feitos consumados como vostedes están facendo, xa non teño que poñer máis exemplos. Ben, pois esta é a cuarta lei do solo do Partido Popular de Galicia. Vostede non elaborou aquí ni siquiera unhas líneas estratégicas. Nos denunciamos que non había exposición de motivos. Nos queremos saber, por unha parte, que obxectivos ten esta lei, que modelo de país teñen vostedes. Vostedes en 30 anos de goberno teñen demostrado que non teñen máis modelo de país que o da especulación. Nada máis. Nos modelo de país falamos de que, se vostede di que hai que priorizar a rehabilitación do patrimonio xa construído, que se reflexe neste borrador, por exemplo. Nos queremos que non se reflexa. Queremos saber se para vostede a produción de alimentos na que Galiza ten que pagar todos os anos 1.000 millóns de euros de alimentos que aquí non se poden producir é unha prioridade, polo tanto, a conservación dos solos con potencial agrario, aínda que neste momento non se estén utilizando para a agricultura, pero que nun futuro poderán ser moi importantes. Queremos saber como se traduce na legislación. Queremos saber se efectivamente é o momento xa de solucionar un modelo que prima e que permite a vivenda baleira e que, en cambio, tamén permite seguir destruindo patrimonio natural co crecemento irracional dos povos das cidades, como en Galicia. Se construíron, por exemplo, miles de vivendas cando a poboación se está reducindo. Cando no Estado español, dende o ano 50, se destrue o 40% do parque inmobiliario deste país. Eso é falar de modelo de país. Señor conselleiro, vostede non falou. Vostede falou de simplificar os trámites e pensa que vostede simplificar os trámites é reducir unha lei de 200 artigos a 110. Eso non é simplificar, a tramitación urbanística. Por tanto, nos creemos que vostedes fixeron neste borrador un modelo de crecemento insostible, baseado e fundamentado na lei da liberación do solo do 1998 do señor Aznar, donde se consideraba que calquer solo era urbanizable a non ser que estuvera expresamente protegido, e que significou posteriormente os efectos que todos coñecemos: a burbulla inmobiliaria, os desafiuzamentos, a subida dos precios da vivenda, que quede moitas xente fora do dereito da vivenda, etc. A paradoxa deste modelo, señor conselleiro, que é ineficiente e insostible, é que consiste os espacios urbanos degradados e infraurbanizados coas novas áreas de expansión urbana a costa de terreos agrarios con valores naturais e culturais. Renúnciase a xestionar o rico patrimonio construído existente para centrar as políticas urbanas na demolición e ocupación de novas áreas. Por iso, neste borrador, señor conselleiro, apenas se regula a rehabilitación da cidade existente. O núcleo central da ordenación é a expansión urbana. É un modelo baseado na especulación inmobiliaria que non deu resposta ás necesidades de vivenda da poboación e xerou os efectos que antes me refería. Queda de manifesto este modelo na nova definición de solo urbanizable e de solo rústico, que recupera a idea forza de que todo solo que non sexa obrigado a protexer por imperativa legislación estatal poderá ser urbanizado e edificado. Que terreos se poden clasificar como urbanizables? Os que o planeamento considere necesarios para o crecemento da poboación e da actividade económica, e digo eu, inmobiliaria, entre paréntesis, ou para completar a estrutura urbanística. Completar a estrutura urbanística ainda que non resulte necesario por criterios racionais. Isto dice no artigo 24 da lei. Poderá o plan xeral clasificar como urbanizables os terreos que deban de ter a condición de solo rústico? Sí,
tanto o solo rústico común, no artigo 30.3 ben expresado, como o solo rústico protegido no 31.5. Poderá reclasificarse como urbanizables os terreos que no plan xeral estean clasificados como solo rústico. Sí, tanto rústico común como rústico protegido. Artigo 77, señor conselleiro. Elimínanse as cautelas que tiña a Louga na súa versión originaria nos artigos 93, 94 e 95. E, polo tanto, este método de reclasificación, de permitir reclasificar o solo rústico, aínda resulta máis suculento para os especuladores, que poderán adquirir os terreos a prezo de solo rústico e despois obter a reclasificación como solo urbanizable. Por outra banda, a reclasificación do solo urbanizable aínda resultará máis favorecida coa eliminación das categorías de urbanizable e delimitado que vostede facía referencia inmediato e non delimitado diferido. Ou sexa, que o delimitado non terá fixados os prazos de execución e, polo tanto, favorecerá a retención do solo por parte dos especuladores. Polo tanto, as plusvalías que xenera a actuación pública e a actuación da comunidade van para uns poucos. Polo tanto, a búsqueda de plusvalías derivadas da reclasificación e recalificación dos terreos, a promoción inmobiliaria, favorece moito máis a construción de nova vivenda que a conservación do patrimonio construído. O que explica que este texto este únicamente centrado na regulación da expansión urbana, mentras que nós consideramos que debería estar centrado na rehabilitación e na conservación do patrimonio, que neste país, particularmente en Galicia, a súa situación é bastante preocupante, con elementos diferenciados con respecto a outros modelos. Tamén un modelo de degradación do medio rural, como antes tamén se dixo na intervención do Bloque Nacionalista Galego, equipáranse o réxime de usos de todo solo rústico. A efectos prácticos, todo solo rústico terá as mesmas determinacións, os mesmos réxime de usos. Ante todo, lembrase nesta lei que calquera terreo rústico poderá ser clasificado ou reclasificado como solo urbanizable. Convértese o solo rústico, como se di no artigo 30.2, nunha categoría residual. Só será solo rústico o que non este incluído noutra clase de solo. O solo rústico protegido redúcese de xeito considerable. Elimínase o solo rústico de protección agropecuaria, como se neste país non fora unha prioridade que ten o 22% de superficie agraria útil das máis baixas de toda Europa e donde, como decía antes, temos que pagar por alimentos que non producimos e precisamente non estamos en Groenlandia. Ademais, resulta contrario que vostede citou as directrices de ordenación do territorio no apartado 3.3. Vostede falaba das directrices de ordenación do territorio, pois este borrador é contradictorio que as directrices de ordenación do territorio, que é outra das cuestións que vostede tamén falaba da seguridade xurídica e do caos que vostedes mesmos provocaron cas súas modificacións constantes e que fan que os técnicos e os alcaldes dos concellos non poidan actuar ante o caos e a seguridade xurídica. A supresión desta categoría de solo rústico de protección agropecuaria tamén facilitará a reclasificación dos terreos obxectos de concentración parcelaria, aínda que a finalidade sexa a racionalización das explotacións agrarias nas concentracións parcelarias, as plusvalías urbanísticas da reclasificación dos terreos de concentración son moi superiores, posto que as concentracións parcelarias pagámolas todos, os viales pagámolos todos, as infraestructuras pagámolas todos, e unha vez que se reclasifica e se construye, as plusvalías van para aqueles que son os amigos do alcalde que toman esa decisión. Tamén se suprime o solo rústico de protección forestal, sendo máis vulnerables e podéndose destruir os poucos bosques de especies autóctonas ou de especies valores ambientais e paisaxísticas neste país. O sea, vostede, cando chega aquí, fala de propaganda e publicidade, di que quere a protección dos espacios paisaxísticos, pero, na realidade, cando leemos o artigo 77, etc., vese que é totalmente contradictorio co que vostede veu a decir. Ademais, tamén hai un detalle que a Louga prohibía a reclasificación de terreos incendiados. Vaya rematando, don Antón. En a nova lei pasa o 2009. Redúcese o solo rústico de protección de costas, na ría será simplemente a 20 metros. Elimínanse e redúcense as cesións e, polo tanto, a participación da comunidade nas plusvalías. Redúcese a posibilidade da inspección e da vixiancia do cumprimento da legislación urbanística. A Axencia de Protección da Legalidade Urbanística queda sin competencias e será simplemente as que se lle deleguen. Hai un déficit democrático, non se cambia nada dos instrumentos de participación. Desde o ano 56 vostede falaba da plataforma urbanística digital, pero esperemos que se cambie porque o modo de redacción é totalmente ambiguo e non
non expresa ningunha obriga de cal ten que ser a documentación accesible para calquer do cidadán. Redúcese tamén, como se dixo aquí, os estándares de calidade de vida. Elimínase a reserva mínima para o Sistema Xeral de Espacios Libres. Elimínase a reserva mínima para o Sistema Xeral de Equipamentos de titularidade pública. Elimínase a reserva mínima para o Sistema Local de Espacios Libres Públicos. Nos solos de núcleo rural, sempre que non se aumente, non se fagan obras por encima da edificabilidade, non van ter que ceder nin o 10% do terreno. Por tanto, en definitiva, un modelo que vai a primar a expansión urbana frente á protección do xa construído, do noso patrimonio construído, que vai, xa estou acabando, señor presidente, que vai permitir unha maior especulación urbanística, que vai a facer que as plusvalías queden en mans privadas en vez de revertir algo, unha parte polo menos, na comunidade. Por tanto, é coherente co modelo que ven practicando na realidade o Partido Popular. Moitas grazas. Gracias, don Antón Sánchez. Por un turno tamén de 10 minutos ten a palabra o portavoz do Grupo Parlamentar Socialista, señor Sánchez Bugallo. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días, señorías, moi bons días, señor conselleiro, e tamén a secretaria xeral de Urbanismo que hoxe participan en esta sesión. Eu, señor conselleiro, escoitei con suma atención a súa intervención e tratei de tomar anotacións de todas as partes máis relevantes da mesma. Con todo, como vexo que a trae escrita, se non ten inconveniente, gustaríame que se nos facilitase a todos os grupos unha copia da mesma, porque creo que será interesante contrastar ao longo de todo este proceso as intencións que vostede manifesta coa realidade que vayamos vivindo ao longo deste tempo. Decirle tamén que desde o punto de vista do Partido Socialista presentamos no ano 2009 unha proposición non de lei de pacto polo territorio que ao final foi aprobada co voto favorable tanto do Partido Socialista como do Partido Popular, que de alguma maneira ten relación cos obxectivos que vostede nos manifestou na súa intervención. Lóxicamente nos mantemos e refrendamos a mesma posición que expresamos no pleno do Parlamento do ano 2009 e actuaremos en consecuencia con ela. Tamén facerle algunha matización, é dicir, a elaboración das directrices de ordenación do territorio e do plan de ordenación do litoral en principio non obrigarían a unha modificación da lei, porque canto eran previsións da propia lei e, por lo tanto, de alguma maneira que se le dá cumprimento ás previsións e aos contidos da lei do ano 2002. Tamén teño que dicirle que a Lei 9/2002, desde o noso punto de vista, supuxo un avance significativo con relación á Lei do ano 1997. Indudablemente, foi un intento de atribuir maior rigor á planificación urbanística do noso país, sin lugar a dúbidas. Particularmente creemos que tuvo unha serie de contradiccións que ao final derivaron en problemas que todos vivimos, en parte ou en moi boa parte derivados de que era unha lei concebida inicialmente exclusivamente como lei urbanística e que posteriormente ao integrar dentro do contido da propia lei unha lei de protección do medio rural que non estaba debatida no mesmo ámbito, ampliou o seu ámbito de intervención e introduceu elementos que sin lugar a dudas xeneraron unha gran complexidade e moitos problemas. Pero o que é certo é que esa lei, transcurridos 12 anos, pero sobre todo non transcurridos 12 anos, sino producidas 10 modificacións, algunha delas realmente sustancial e moitas delas contradictorias as unhas coas outras, a lei quedou máis convertida en algo parecido a un queixo de gruller que é unha lei coherente, como de alguma maneira se plantexaba no ano 2002. Por lo tanto, nós entendemos que a día de hoxe poidera ser razonable perfectamente reflexionar sobre o conxunto e tratar de facer unha lei máis sinxela, con menos artículos, porque efectivamente é unha lei excesivamente prolixa e excesivamente minuciosa e é unha lei que solamente lle fala de regular o tamaño dos cuartos de baño, pero realmente se mete hasta a cociña das casas e desde ese punto de vista parece máis razonable que se diferencie entre leis e regulamentos, e o regulamento regules determinados detalles e as leyes regulen o marco xeral. Desde ese punto de vista, nós aceptamos
a súa proposta, que vostede nos plantexa como unha proposta aberta ao diálogo, aberta á colaboración, aberta á participación, pero neste propio proceso vamos a ver hasta onde acada esa vontade e hasta que punto esa vontade é unha vontade real ou é, digamos, unha vontade exclusivamente retórica, pero na realidade é outra cousa. Con todo, da proposta que se nos presenta aquí, nos vemos problemas realmente relevantes e que quero facer constar xa en esta primeira intervención, porque ao longo deste proceso poden frustrar, se non son correxidos, calquer vontade de acadar acordos que poida existir ao principio. Hai algo previo que xa foi plantexado na propia primeira reunión, que nos sorprende, que como se presenta este anteproxecto de lei ou este borrador de lei a pau seco. É dicir, sin estudios previos, sin memorias que justifiquen o seu contido, que nos indiquen que problemas pretenden resolver e, por tanto, que nos permitan evaluar si se dá unha resposta correcta a esos problemas ou se realmente se dá resposta a problemas que non sabemos cales son e que non están plantexados. En ese sentido, señor conselleiro, nos temos pedida unha serie de documentación, me refiero a nós, en realidad a todos os grupos da oposición, que de momento non nos foi facilitada absolutamente ninguna documentación da que temos pedida. Esperemos que a maior brevidade posible se nos facilite esa documentación e, por lo tanto, podamos entrar en maior detenimento en este tema. E ahora mencionarei algúns temas que para nós son motivos severos de preocupación. Solo rústico. Xa se dixo aquí. Desaparece a categoría de solo rústico de protección agropecuaria e de solo rústico de protección forestal. Casualmente son dúas categorías que, xunto coa de protección paisaxística, ocupan máis do 90% do solo rústico de Galicia e casualmente desaparecen esas categorías. Que quere decir isto? Que a protección do solo rústico para a produción agropecuaria e para a protección forestal deixa de ser unha prioridade, cando en realidad debe ser esa a prioridade a que debemos dar contestación. Hai un segundo tema que nos preocupa enormemente. Unha das grandes dificultades do noso país, e seguramente vostede deberá ser o máis consciente da súa dificultade, é como garantir a prestación de servicios á población que vive no denominado rural. Denominado rural, eu falo de chamado rural, porque a mí me tocou conocer, por exemplo, o rural de Compostela, con parroquias rurales donde a tasa de actividad agraria en algún caso se sitúa no 0% da población de esa parroquia rural. E, por lo tanto, me resulta difícil entender o carácter rural dunha parroquia rural na que non hai ninguna sola vaca, por poñernos un exemplo, e viven 2.000 personas. É un rural peculiar. Para entendernos, toda a vida se entendeu que a diferencia entre rural e urbano era que o urbano tiña servicios urbanos, definidos como servicios urbanos, auga, saneamento, todo este tipo de servicios, e o rural, o rústico, era o que carecía deles. Esa línea fronteiriza hoxe está moi rota e todo o rural aspira a ter todos os servicios urbanos. Pero ninguén mellor que vostede sabe cal é a dificultad presupostaria para facer chegar esos servicios. A dificultad non, a incapacidade absoluta de facerlo. E máis en un escenario no que xa entramos no ano 2014, donde gran parte desa choiva fina de levar un montón de servicios ao rural se financiou con fondos europeos, pero esos fondos europeos cada vez se van a limitar máis e cada vez se van a establecer máis as prioridades desos fondos europeos e evidentemente non é compatible non ter as rías saneadas, non ter parte do urbano saneado e pretender facilitar que a xente poida dispersarse a población, que poidan crearse novos núcleos e asentamentos, que poidan facerse novas vivendas unifamiliares e que logo a continuación nos demanden servicios que non hai ninguna capacidade en ninguna administración pública, nin local, nin autonómica, de financiar no futuro. Nin, por suposto, teñen ninguna idea de financialo o que pide unha licencia para facerse unha casa na mitad do monte, tipo Tarzán, pero que logo quere o autobús, a auga, o saneamento, o alumbrado, a fibra óptica e todos os demais servicios. Eso é imposible. E evidentemente que a lei debe poñer coto e debe clarificar esa situación.
efectivamente. E iso nos aquí non o vemos. Vemos con preocupación, porque non está suficientemente matizado, un tema que é o posible funcionamento das parcelas da parcelaria, da concentración parcelaria, que de promedio leva entre 30 e 40 anos a sacarlo adiante, e que, lógicamente, salvo en suelos de núcleo ou suelos que sean declarados urbanos, nos entendemos que debe haber todas as dificultades do mundo para que se poidan volver a dividir. Hai un problema de indeterminación de contido. Eso xa falamos algunha vez. Os grandes desastres urbanísticos de Galicia non se produciron como consecuencia de planes xerales inadaptados. Se produciron en sitios onde non hai plan xeral e se produciron de acordo coas normas subsidiarias. O caso de Barreiros, ou o caso deste veciño concello de Teo, no que podemos coller a carretera de Cacheiras e ver como se poden construir 6.000 vivendas colgadas como ristas de chorizos dunha carretera autonómica, sin un solo metro cuadrado de zona verde, sin beiras rúas, sin a cesión de un solo metro cuadrado para facer un colexio, é un exemplo demostrativo. Por tanto, nos entendemos que debe quedar acotada a situación dos concellos que non teñan un planeamento adaptado, ou por menos que non teñan un plan. Non é posible que compitan facendo unha especie de dumping urbanístico, dicindo, se faz unha casa en un concello que ten un plan xeral, tens que ceder para suelo, para colexio, tens que ceder para dotacións, tens que ceder para zona verde. E se a faz ao lado, nada. Nada, efectivamente. Ao final aí quen gana é o que fai o negocio. Ao final o que compra a casa non ten colexio e o Concello e a Administración competente se atopa tendo que pagar e asumir ou pagar as plusvalías que se levou outro señor. Evidentemente debe haber unha determinación, xa remato, señor Presidente, debe haber unha determinación, unha limitación clara na que ten que quedar claro que o Concello que queira crecer ou necesita crecer ten que facelo con arreglo a un plan. E o Concello que non teña plan é porque non ten esa necesidade de crecimento. Por lo tanto, as normas subsidiarias e o planeamento xenérico ten que ser moito máis restrictivo que un planeamento elaborado a tal efecto. Por certo, o gran fracaso efectivamente é que da nova lei só hai 70 concellos despois de 12 anos co planeamento adaptado á lei, e moitos dos que non están adaptados, señor conselleiro, e vostede o sabe mellor que ninguén, porque chegan á conclusión de que non lles convén adaptarse, porque se adaptan á lei, perden. E todos conocemos algún caso de que leva 20 anos sin adaptarse, porque é peor adaptarse que quedar como está. E por último, hai dous temas, xa moi brevemente, nada máis que se anuncio, que é a rehabilitación e política de vivenda. Dentro da lei debe estar marcado o objetivo de política de vivenda como un objetivo prioritario. E dentro da lei, para a política de vivenda, en un territorio con 300.000 vivendas baleiras e con 500.000 vivendas que precisan rehabilitación, a política de rehabilitación ten que aparecer como unha prioridade expresada na mesma lei. Xa remato dicindo que pola nosa parte, con todas estas problemas que eu acabo de denunciar, na medida en que seamos capaces de superalo, nós estamos dispostos a traballar honesta e lealmente para conseguir atopar unha solución aos mesmos se nos dá, por suposto, esa oportunidade. Mais nada, e moitas gracias tamén, señor Presidente, por o tempo. Moitas gracias, señor Sánchez Bugallo. Por un turno de 10 minutos tamén ten o turno de palabra o portavoz do Grupo Parlamentar do Popular, señor Román. Moitas gracias, señor Presidente, señor Conselleiro, señora Secretaria Xeral, señorías. Eu, antes de comenzar a miña exposición, lle pediría a algúns membros desta comisión que son diputados que non se convirtan en xuíces, que teñan respeto ao funcionamento do Estado de Dereito e que teñan tranquilidade. Nesta sala hai persoas que foron acusadas, foron vilipendiadas públicamente por determinados membros de outras forzas políticas, e unha vez que esas dúbidas quedaron definitivamente zanxadas, que desapareceu calquer sombra de dúbida, ninguén pideu perdón, ninguén rectificou as súas palabras, porque é moi fácil calumniar, é moi fácil insultar, pero hai que ter respeto ao funcionamento do Estado de Dereito. E eu lle pediría a aqueles que ahora mesmo están intentando cuestionar
o posicionamento político de determinados cargos que están en esta sala, tamén lle pediría que, en función da evolución, sexan o suficientemente honestos para pedir disculpas ou para pedir perdón se é o caso. Lle pediría tamén iso, porque, señorías, como se dixen, é moi fácil calumniar. Eu lle pediría que non sexan tan jacobinos, non? Que non se parezcan tanto a Robespierre, non sexan tan jacobinos e teñan respeto ao funcionamento do Estado de Dereito. Respecto á exposición do señor conselleiro, creo que ten sido moi pertinente. Marca, obviamente, a opinión da Administración Autonómica neste ámbito, que está reflexada en un documento, un borrador, non un proxecto de lei, un borrador, que se nos ofreceu aos grupos políticos e ao conxunto da sociedade para traballar sobre ele. Creo que hai en este procedimento no cual estamos unha importante xenerosidade, eu casi incluso diría unha forte xenerosidade e unha gran confianza na sociedade civil, en todos aqueles axentes que traballan no proceso urbanístico e tamén na responsabilidade dos grupos políticos que estamos chamados a pôr en marcha un traballo en común. Este goberno, esta formación política, que ten a legitimidade democrática que nos deron os cidadáns, poderíamos facer un proxecto de lei, entre comillas, nós solos. Pero nós queremos facer partícipe nunha lei tan complexa e tan trascendente como esta lei do solo, queremos facer partícipes a sociedade civil, a administración local, os concellos, os profesionais, asociacións de todo tipo, ecolóxicas, agrarias, e por eso estamos en esta comisión de estudio previa á posta en marcha do proxecto de lei. Eu creo que é moi importante saber de que estamos falando. Estamos partindo dun análisis dun borrador. Por eso non hai informes, non hai exposición de motivos, porque isto non é un proxecto de lei. E creo que o procedimento hai que destacarlo, xa que se falou aquí das formas. Estamos nunha comisión de estudio, debatindo sobre un borrador que obviamente non é o proxecto de lei. A sociedade civil vai ter a posibilidade de opinar, participar, suxerir cuestións que poidan ser incorporadas progresivamente e posteriormente neste documento. Se fará un dictamen, se fará unhas recomendacións que se enviarán, neste caso a Administración Autonómica, neste caso a Xunta fará o seu proxecto de lei, terá os trámites ordinarios dentro do seno do propio Goberno, se enviará ao Parlamento, se creará unha ponencia, os grupos parlamentarios faremos enmendas e posteriormente se procederá á aprobación deste texto cas variacións que ao longo de todo este proceso a sociedade civil e tamén, por que non, as forzas parlamentarias, pois seguramente aportarán. Dito isto, eu quixera facer tres grandes reflexións que en certa medida están planteadas neste debate. Por que se quere facer unha nova lei? Para que se quere facer esta nova lei? Cales son os seus objetivos? E como se vai facer esta nova lei? É dicir, por que, para que e como? Por que? A pregunta clave é: hai necesidade, sí ou non, de facer unha nova lei e se é o momento axeitado? Esta formación política entende que sí. E creo que, nese sentido, o urbanismo en Galicia ten sido durante moitos anos, durante moitas décadas, unha asignatura pendente, do xeito colectivo para todos. Pero tamén non é menos certo que nas últimas décadas se teñen dado pasos moi importantes para encauzar, para regular o xeito de usar e de transformar o territorio por parte da sociedade. Desde o punto de vista urbanístico temos tido unha secuencia xurídica legislativa significativa. No ano 85 se aprobou a LASGA, que era unha lei de adaptación da do solo Galicia, a lei do solo 75. No 97 temos a primeira lei puramente galega do solo, que creou o solo dos núcleos rurales, fundamentalmente, como dicía o señor Bugallo, para impedir a dispersión do hábitat e poder concentrar no solo do núcleo rural os investimentos para dotar de calidad de vida e de servicios aos veciños do rural. No ano 2000 se aproba a Louga, que introducen, digamos, a xestión urbanística, o espacio rural, o espacio rústico, con moita presenza. Esta Louga tuvo 4 modificacións no ano 4 e no ano 10, promovidas polo Partido Popular, e outras 2 promovidas polo binomio Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego. Tamén, desde o punto de vista territorial, no ano 95 aprobamos unha lei por unanimidade, e que se está desenvolvendo na actualidade a través das directrices e do POL e de outros instrumentos sectoriales. Temos unha lei de paisaxe importante do ano 8, temos unha lei de vivenda, é dicir, hai un marco normativo que foi evolucionando e foi dando respostas ás demandas da sociedade que había en cada momento. En este momento entendemos que sí hai
ou se é oportuno pôr en marcha unha nova lei. E creo que é un momento significativo. Estamos nun contexto socioeconómico, entendemos favorable para a elaboración dunha nova lei. Hai un parón da construción, é obvio, hai un parón do modelo constructivo e urbanístico preexistente, e é necesario poder, nestes anos, mellorar aquelas cuestións que, obviamente, é dicir, progresivo, se foron mellorando ao longo do tempo, pero que ainda é posible mellorar máis. Se nós vemos os criterios de sostenibilidade, o respeto ao medio ambiente, a participación, a preocupación crecente polo medio rural, o protagonismo da función social do urbanismo, as maiores cesións ao público ou as transferencias das plusvalías á cidadanía, vemos como nos últimos anos se foron incrementando notablemente. Pero tamén somos conscientes que aínda se pode mellorar. E creo que todos os partidos políticos o somos. Porque nos nosos programas electorales, o dixo o señor conselleiro, plantexamos a elaboración dun novo marco xurídico. Obviamente, coas diverxencias obvias que debe haber. A segunda reflexión é para qué? Que obxectivos se pretenden? Só se enunciou o señor conselleiro, eu non o vou a repetir. Pero se está plantexando un novo modelo urbanístico para o século XXI, que poida manter o bo do que xa existe e xa funciona, pero que poida modificar, partindo do coñecemento e partindo da experiencia, aquilo que é mellorable ou que se pode mellorar. Os grandes obxectivos, o dixo o señor conselleiro, eu vou me centrar en un que para min é fundamental, de conquerir que todos os concellos de Galicia teñan un plan urbanístico, teñan planeamento urbanístico, porque aí concordo co señor Bugallo. Os grandes problemas urbanísticos de Galicia se deron en concellos con normas subsidiarias baseadas na legislación do ano 75. Usted dixo Barreiro, digo Foz, ten o mesmo problema, exactamente o mesmo. En definitiva, ter unha nova norma que permita mellorar a calidad de vida dos cidadáns e que posibilite facilitar o desenvolvemento das actividades productivas no territorio. Terceira reflexión, como? Como se quere facer? Pois como se está facendo, con debate, con consenso, con diálogo e con responsabilidade, e dando participación á sociedade civil, e esta comisión é unha proba desta intención de dar participación á sociedade civil. Este grupo parlamentario está, e ven a esta comisión, buscando un consenso, ven cun espírito constructivo, somos obviamente conscientes de que hai diverxencias, é seguro que as hai, e é positivo que as haya, pero tamén queremos fuxir, e vamos a fuxir, daquelas visións e daquelas posturas precisadas, é dicir, daquelas posturas maximaristas, nihilistas, que nos impiden avanzar. E, señor conselleiro, lle podemos asegurar que este grupo parlamentario estará á altura das circunstancias. Nos aportaremos negociación, aportaremos debate, aportaremos consenso. E fago ese chamamento ao resto dos grupos políticos. É fácil destruir, é fácil criticar, é moito máis difícil propoñer, argumentar ou convencer. E mire, non sei se a vostedes lle gusta o fútbol, pero supoño que aqueles que lle gusta recordarán a un vello xogador que chegou a xogar no Barcelona e no Valladolid, que era Onésimo, non? Ese xogador era moi bo regateando, era moi bo no regate corto. Se miraba polo ombrigo, se miraba para os pés, e empezaba a regateaba hasta o juez de línea, pero non aportaba nada ao equipo. Era incapaz de facer mellor aos seus compañeiros, era incapaz de facer unha xogada de equipo. Nós entendemos que eso vale para, ese regate corto vale para ter un aplauso momentáneo da súa bancada, pero que non aporta nada. Preferimos outros xogadores, tipo Zidane ou tipo Iniesta, que reparten xogo, que levantan a cabeza e ven ao seu entorno. Nós vamos a xogar a ser Zidane ou a ser Iniesta. Vostedes van xogar a ser Onésimo. Eu lle pido que non sexan tan onésimos e que sexan un pouco máis Zidanes ou Iniestas, que levanten a cabeza e que non estén tanto no regate corto. Porque, mire, despois de escoitados a vostede, me gustaría facer algunhas precisións ao que se dixo aquí. Vimos nunha nota de prensa que alguna formación política, que obviamente, se este fora un concurso, mira quen insulta, sin duda ganaría esta formación política, chegou a considerarnos yonquis. Bueno, certamente nos chamaron de todo xa, non? Desde mafiosos, a chudos de barra americana, a ignorantes, a calquel, nos chamaron prácticamente de todo. Pero claro, despois sustentan a súa afirmación
as súas afirmacións, digamos, o seu calificativo, en afirmacións que realmente non se sustentan. Porque vostede di que todo o solo é urbanizable, remato, señor presidente. Pero se o artículo 77, pois aí se di claramente que é imposible pasar de sodo rústico a sodo urbano. E despois, se o resto dos artículos, usted debería saber que para poder clasificar un suelo urbanizable en función do borrador é necesario que haya continuidade con a trama urbana, unha continuidade física do espacio calificado co espacio preexistente. E iso é fundamental. E iso tira por terra toda a súa argumentación de que se pode urbanizar todo. Non é certo. Non é para nada certo. E iso está marcado así na directriz de ordenación do territorio. Tamén é moi discutible pois, as súas propostas que fan aquí respecto á descalificación, entre comillas, dos solos productivos tanto agropecuarios como forestales. Estamos falando de solos productivos que deben producir alimentos ou deben producir materia forestal, porque o solo rústico debe ser productivo para facilitar o asentamento humano e para facilitar a creación de emprego pois, no medio rural. E, obviamente, pois esas calificacións que agradezco que hoxe non as teña dito aquí, pero sí por escrito as podemos coñecer, creo que ao final non se sustentan no seu, digamos, no seu discurso, porque non vemos que se sustenten as súas afirmacións digamos, no debate técnico. Non? Obviamente, esta lei non desprotexe o territorio, non desprotexe o solo rústico, como acabamos de ver, privilexa o espacio rural, o ten como un espacio de referencia, e, sobre todo, persigue que ningún concello quede sin planeamento. En todo caso, nos agradecemos a presencia do señor conselleiro, agradecemos que tamén as forzas parlamentarias que estemos aquí sentadas para intentar buscar un consenso e intentar colocar unha legislación urbanística para os anos que veñen do século XXI e, en todo caso, temos unha oportunidade para traballar en positivo en prol do país e, por suposto, esta formación política está en ese camiño. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, don Román. E para rematar, ten un turno de peche o señor conselleiro. Ten a palabra, señor conselleiro. Gracias, señor presidente. Agradezo, en primeiro lugar, o tono e o contido das intervencións dos grupos. Sinceramente, coa maior humildade, pediría, sobre todo ao grupo do Bloque Nacionalista Galego e de Alternativa Galega de Esquerdas, que, se é posible, abandonaran certamente, na miña opinión, un posicionamento previo, ideolóxico e, si cabe, fundamentalista, e tentaran sumar a esta oferta de diálogo sinceiro que facemos dende o Goberno. O texto que achega ao Goberno, como todo nesta vida, pode perfeccionarse, non teño ninguna dúbida, pero tamén non teño ninguna dúbida que é froito dunha reflexión dun equipo honesto e traballador, se me permiten, do mellor equipo co que se pode contar neste momento en Galicia na Secretaría Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo. Estou seguro que ese perfeccionamento do texto poderá acontecer ao longo do trámite parlamentario, eso que esperamos dende o Goberno, pero tamén temos unha opinión ao respecto do traballo que se fixo. Creemos que presenta notables e evidentes melloras respecto da lei actual, tanto para os concellos como para os cidadáns, e que permite tanto que os concellos como os cidadáns beneficiense desta modificación legal. Para os concellos, por exemplo, na nosa opinión, coa aplicación e coa modificación da lei na liña do aportado polo Goberno, alixeraríase a tramitación e o propio contido documental dos plans xerais, cuestión que non é menor, como saben vostedes. Os pequenos concellos poderían contar, aqueles de menos de 5.000 habitantes, cun instrumento sinxelo para dotarse dunha ordenación urbanística propia e de calidade nun tempo razoable, cuestión que tampouco é menor. Os grandes concellos poderían ver simplificada e axilizado a tramitación dos plans xerais, tamén cuestión que consideramos que é vital para poder avanzar na aprobación dos plans xerais, e de tal xeito que poderíamos reducir de forma notable o prazo da tramitación dos plans xerais, que nestes momentos é de máis de 6 anos, e que, en todo caso, é un prazo que estaremos todos de acordo que é inaceptable. E, por suposto, coa creación das normas técnicas de planeamento se unificarán criterios que tamén produce un beneficio aos cidadáns e aos concellos e, en definitiva, os concellos incrementarán tamén a súa autonomía, porque creemos que é así coa nosa proposta, mediante o outorgamento de títulos habitantes, prácticamente a actualidade dos títulos habitantes
en chan rústico. Ademais, tamén consideramos que esta proposta de texto beneficia sin dúbida aos cidadáns porque facilítase o acceso ao proceso urbanizador, porque a maior competencia municipal e a corresponsabilidade tamén incidirá positivamente nos cidadáns que verán axilizadas as súas solicitudes e recortados os prazos, tamén o recoñecemento do solo rústico como productivo, porque non sei se non está correctamente expresado no texto, pero unha das liñas básicas deste texto, tal e como está plantexado dende o Goberno, é precisamente considerar o chan rústico como un chan productivo. Eso é o que pretende, porque creemos que esa é unha das liñas básicas que debe de guiar esta modificación da lei. Tamén é certo que o sector primario galego mistura o aproveitamento forestal e o agrario nesa liña, por iso establecemos esa consideración ao respecto do chan rústico, agrario e forestal, pero en todo caso, insisto, esta é unha proposta e como tal está aberta ás aportacións de todos os grupos. Tamén a lei promove unha protección paisaxística exixindo o remate de construcións para evitar impactos negativos que evidentemente ten tamén un efecto positivo sobre os cidadáns e hai un impulso claro á transparencia e á participación na tramitación e redaccións dos plans xerais e creemos que a creación da plataforma urbanística digital de Galicia que se inclúe no texto do Goberno permite tamén un acceso universal ao contido completo dos plans e das súas distintas fases e a través da plataforma digital os cidadáns en igualdade de condicións, cuestión que consideramos prioritaria, igual que as administracións, poderán achegar os cidadáns alegacións nas distintas fases da tramitación dos planeamentos, mellorándose tamén así a participación e o control público sobre os documentos de planeamento. Todos estes avances, xunto con outros que se conteñen no texto e aqueles outros que, sin dúbida, serán incorporados tanto no trámite parlamentario como coas achegas da sociedade, conseguirán, na miña opinión, unha lei mellor, máis operativa e eficaz que a actual. Teñan a seguridade que na vontade do Goberno está chegar a acordos que enriquezcan e lle engadan valor ao anteproxecto inicial presentado. Temos a máxima receptividade para incorporar e apoiar propostas fundamentadas e sensatas veñan de onde veñan. O único que nos move é o desexo de acertar. Queremos un novo modelo de lei para Galicia na que todos nos sintamos implicados. Queremos trascender das palabras e dos xestos e lograr dunha vez un pacto polo urbanismo para tratar de conseguir un texto consensuado co maior número de achegas e de axentes implicados. Somos conscientes da importancia dunha lei que lle afecta aos 314 concellos galegos coas súas diferentes orientacións e realidades e da necesidade tamén de construir un país unido coas súas peculiaridades, pero que debe desenvolverse por normas que aseguren un crecemento sustentable en equilibrio e tamén en igualdade. O texto que ten presentado a Xunta é un primeiro paso, certamente, na nosa opinión, moi elaborado e tamén moi meditado. Pero o proxecto de lei e a propia lei aínda están por facer, eso é evidente. O Goberno quere que o texto sexa unha man tendida para a concertación, un documento aberto para a participación e a incorporación de melloras. Temos moi claro que o contido se pode mellorar, volvo a repetir, pero tamén que todo o traballo feito non se pode perder, porque temos a firme decisión de cumprir canto antes ese compromiso e, desde logo, no marco da actual legislatura. E querémolo facer co máximo esforzo e coa máxima dedicación para acadar o proxecto de lei mellor e máis participativo posible. Os propios servizos técnicos da Xunta de Galicia que seguen a analizar e estudar posibles matices no texto proposto terán en consideración as achegas formuladas e, desde logo, daránlle un tratamento moi especial ás suxestións e recomendacións que se realicen no seo desta comisión e, en especial, faltaría máis, as conclusións do documento final que nela se elabore. Señorías, sin dúbida, todos somos conscientes de que estamos nun momento especialmente axeitado para traballar nunha nova lei e desde o Goberno temos a mellor intención e a máis sincera para que entre todos o aproveitemos. Eu animo a todos a traballar con espírito construtivo e conciliador para conseguir a mellor lei de urbanismo posible.
Unha lei da que todos nos sintamos orgullosos, que chegue a ser un referente para unha ordenación municipal sustentable e que axude a reforzar o carácter propio e diferenciado do noso territorio. E remato, señoras e señores diputados, lembrando e facendo miñas aquelas verbas de Castelao que resume a vontade e o sentir do Goberno na tramitación desta norma. Non lle poñades chatas a obra na mentras non se remata. O que pense que vai mal, que traballe nela. Hai sitio para todos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor conselleiro. Gracias por a súa comparecencia e gracias por esta primeira intervención que houbo para dar comenzo ao que son as distintas comparecencias que continuaremos os próximos días. E rematado o orden do día, sin máis, levanta a sesión. Moitas gracias a todos pola súa participación.